Preto dunha vintena de colectivos veciñais, grupos ecoloxistas e representantes do sector do mar da Ría de Arousa reuníronse hoxe en Carril para amosar a súa preocupación polo proxecto de Altri en Palas de Rei. A macrocelulosa precisará 45 millóns de litros de auga do Ullo ao día, vertendo a ese río 30 millóns de litros de auga procesada por xornada. Unha bomba para o río e tamén para a Ría de Arousa. Altri entra en escena en un momento donde a contaminación que baixe polo río Ulla vai ser capital para decidir se a Ría de Arousa se regenera e volve a vivir ou se finalmente cae sobre a Ría de Arousa a sentencia de morte. Preocupación que manifestan tamén confrarías e agrupacións de marisqueo que levan xa tempo advertindo da brutal perda de productividade que está sufrindo a Ría de Arousa. Imos ter un problema moi grande, posto que se o caudal do río vai baixar, a contaminación vai ir menos diluída, eso está claro. En menor cantidade de auga, pois a contaminación vai ser a mesma, pero vai ter maior impacto. Vai ter un impacto moi grande nunhas zonas que xa están de por sí debilitadas. E que é o que pode acabar na Ría de Arousa procedente de Altri? Segundo o propio proxecto, din que serán fosfatos, sulfatos e fósforo total. Un montón de químicos orgánicos que o que fan é sacarlle oxígeno ao río e facer que a microcistina que nomeabas antes e todo tipo de alga medre chegando á auga e sin oxígeno. A voceira de Ulloa Viva, colectivo que está a liderar a oposición a este proxecto na zona na que se pretende construir, advirte que esta factoría de fibras textiles non só ten impacto sobre o medio ambiente e a biodiversidade. Na súa zona tamén afectará ao turismo, xa que por ali pasa o camiño, e tamén o sector agrogandeiro. Di que os 250 millóns de euros que pide a compañía para instalarse en Galicia estarían moito mellor investidos noutros proxectos que, ademais, xerarían máis postos de traballo. Si a plataforma Ulloa Viva e a Ría de Arousa nos meten 250 millóns de cartos públicos, triplicamos os postos de Altri. Así que os postos de traballo non sean un problema, vale? Triplicamos os postos, con pouco esforzo. Ademais de percorrer os concellos afectados e contar porta a porta a veciñanza os riscos deste proxecto, os colectivos convidan a toda a poboación a presentar alegacións contra un proxecto que din aínda se pode frear.